Que tal, saúdos? A Policía Local de Boiro investiga o atropelo dun mozo nun paso de peóns en pleno centro urbano da localidade. O conductor deuse a fuga. Ampliamos de contado, agora os titulares. O BNG reclama á Xunta que tome medidas para adiantarse o impacto que a guerra en Oriente Medio pode ter na cidadanía galega. Dende Pontevedra, a voceira nacional Ana Pontón exixiu a posta en marcha dun plan extraordinario de apoio económico e social con iniciativas dirixidas tanto aos sectores productivos como aos fogares. A alcaldesa de Ribeira mantivo unha xuntanza co presidente da Xunta, quen lle trasladou o compromiso de acometer varias actuacións no municipio. Ademais da rehabilitación integral do colexio Grupo, Rueda referiuse á vontade de colaborar co desenvolvemento do polígono industrial. Este luns comezou en Vila García a instalación das novas luminarias do Paseo Marítimo da Concha. Son obra do escultor Elías Cochón. Vanse instalar 54 farois monumentais de 7,5 metros de alto. Meis recoñece o labor de veciñanza e colectivos na gala Meisinos e Meisinas do ano. Nesta sexta edición foron 7 os galardoados, dende unha familia moi colaboradora coa Festa dos Callos ata a Coral Xuntanza polo seu 30 aniversario. A alcaldesa Marta Giraldez destacou que os premiados fan máis grande o municipio, levando o seu nome con orgullo por todo o mundo. E a selección galega de veteranos medirá as súas forzas fronte ás lendas do Real Madrid en Ribadumia. O campo da Senra acollerá este xoves un encontro amigable entre os dous combinados, nun partido que se vai xogar ás 12 do mediodía, aproveitando a xornada festiva. Con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Garda Civil desmantelou un punto de venda de drogas en Muros coa detención do presunto autor dun delito contra a saúde pública. A investigación, desenvolvida polos axentes do posto de Muros en colaboración cos de Boiro, iniciouse tras as queixas dos veciños da zona que alertaron da realización de actividades ilícitas nun inmoble da localidade. Tras constatar a veracidade das denuncias, os axentes realizaron un rexistro en colaboración coa Policía Local de Muros. Ademais de varias sustancias estupefacientes, os axentes atoparon diversos materiais para a súa preparación en doses individuais, así como diversos obxetos posiblemente relacionados con delitos contra a propiedade e utilizados como método de pago. A investigación continúa aberta e non se descartan novas detencións. A Policía Local de Boiro investiga o atropelo dun mozo nun paso de peóns en pleno centro urbano da localidade, no que o conductor se deu á fuga. O suceso producíase neste paso de peóns na rúa principal, a escasos metros do concello. O mozo, que quedou inconsciente tras o golpe, tivo que ser trasladado en ambulancia ao hospital do Barbanza con prognóstico reservado. As testemuñas que se atopaban na zona no momento do incidente e que foron as primeiras en socorrer o rapaz serán vitais á hora de esclarecer os feitos, como tamén o será o feito da aparición pouco tempo despois do atropelo dun vehículo cun golpe no parabrisas dianteiro estacionado preto do cemiterio municipal de Vista Alegre. O BNG reclama á Xunta que tome medidas para adiantarse o impacto que a guerra en Oriente Medio pode ter na cidadanía galega. Dende Pontevedra, a voceira nacional Ana Pontón exixiu a posta en marcha dun plan extraordinario de apoio económico e social con iniciativas dirixidas tanto aos sectores productivos como aos fogares. Axudas directas, un bono transporte, eliminar as peaxes ou liñas de crédito específicas son algunhas das propostas dos nacionalistas. O BNG reclama á Xunta de Galicia que mova a ficha e que se anticipe o impacto que a guerra de Oriente Medio vai ter na economía galega. Os nacionalistas demandan a posta en marcha dun plan extraordinario de apoio económico e social que levarán ao Parlamento galego. A industria, o transporte, todo o que ten que ver cos sectores productivos, co agro e coa pesca, vanse a ver afectados por o incremento dos custos enerxéticos, de combustible e de materias primas. E creemos que ante unha situación así, a Xunta
non pode ser unha observadora e ten que apoiar ao tecido económico e tamén aos sectores afectados e, por suposto, o conxunto da cidadanía. A proposta pasa por deseñar un escudo social galego. Así, Pontón falou de deseñar axudas directas para os sectores máis afectados, a posta en marcha dun bono transporte para utilizar os medios públicos por 30 euros ao mes ou a eliminación das peaxes en autoestradas da Xunta, duplicar o complemento autonómico das pensións non contributivas, a habilitar un fondo extraordinario para os concellos ou liñas de crédito para PEMES son outras das propostas. Creemos que este é un momento que require anticipación, responsabilidade e defensa dos intereses galegos e que é unha mágoa que o goberno galego este desaparecido. Estamos falando de empregos, estamos falando de empresas, estamos falando do día a día de moitas familias. Pontón fixo este anuncio en Pontevedra no marco da presentación da campaña co BNG Galiza Gaña, unha iniciativa para dar a coñecer o traballo dos representantes da formación en Madrid, con compromisos incluídos nos acordos de investidura do Goberno Central. Se hoxe temos descontos históricos nas peaxes da AP9 e da AP53 é grazas ao BNG, se se avanza na regeneración das nosas rías é grazas ao BNG, ou se temos sobre a mesa unha quita de 4.000 millóns de euros da nosa débeda pública é grazas ao BNG, e é que o BNG é a forza política que pon a Galiza na senda do Estado, é a que garante a defensa dos intereses do país, sexa quen sexa o inquilino da Moncloa. Para os nacionalistas, os cambios de postura de PP e PSOE no referente á transferencia e rescate da AP9 demostran a necesidade dunha forza como o BNG en Madrid. Tamén o traballo para impulsar o tren de proximidade en Galicia. Cando se debatiu a Lei de Mobilidade se negociou no Congreso, introduciuse unha disposición adicional para que quedase explícito que o tren de proximidade de Galiza, e poñía de Galiza, estivese en marcha ou rematase o estudo nos seis primeiros meses dende a aprobación da lei. Que fai o PP no Senado? Pois presentar unha emenda para que se tache Galiza na Lei de Mobilidade. Dádenos máis forza porque desa maneira tamén teremos máis capacidade para defender os intereses de todos os galegos. En clave local, a senadora do BNG Carme da Silva fixo referencia a dúas obras do Estado que actualmente están paralizadas en Pontevedra. Da Silva asegurou que o BNG seguirá presionando para que se desbloqueen tanto o nó de bombeiros como o Paseo Marín. As solucións técnicas teñen a obriga de formulalas desde o Ministerio de Transición e o Ministerio de Transportes, pero desde logo o que non nos poden decir nin desde o Ministerio de Transición ni do Ministerio de Transportes que en Pontevedra sigamos agardando. Ou se insiste constantemente ou parece que este goberno obras fundamentales para Galiza quere deixalas pola mitade e desde logo desde o BNG non lle imos a consentir. A alcaldesa de Ribeira mantivo unha xuntanza co presidente da Xunta, quen lle trasladou o compromiso de acometer varias actuacións no municipio. Ademais da rehabilitación integral do colexio Grupo, Alfonso Rueda referiuse á vontade de colaborar co desenvolvemento do polígono industrial. Boas novas para Ribeira tras a xuntanza mantida entre a alcaldesa e o presidente da Xunta, na que abordaron diversos proxectos clave para o desenvolvemento do municipio. Un deles, o futuro polígono industrial, no que a Xunta e o Concello abordaron diversas vías de financiamento unha vez concluído o proceso de compra das parcelas pendentes. Puxemos o foco nada máis entrar no goberno, fomos quen de comprar esas dúas parcelas que faltaban na Pobra, puxemos en marcha tamén pois a actualización dese proxecto de urbanización que se está a facer nestos momentos. Tivemos xa unha primeira reunión coa propia Conselleira de Industria. Teño que dicir pois que en todo este tempo tanto o equipo técnico da Consellería como os técnicos municipais tiveron xa pois tamén varios encontros nos que poñer en común cales son as partes de cada unha das administracións, non? Polo tanto, creo que estivemos avanzando no eido técnico e o compromiso do presidente da Xunta é que este polígono industrial tan agardado para Ribeira pois conte co financiamento suficiente para poder comezar canto antes e para que ese polígono pois sexa unha realidade, posto que sabemos que hai unha gran demanda. Outro dos compromisos trasladados por Alfonso Rueda foi a redacción dun proxecto de mellora integral do Ceipo Grupo para poñer fin aos problemas da cuberta e mellorar a envolvente térmica dun colexio moi antigo e que conta con preto de 400 alumnos. É un centro antigo que ten pois varias edificacións e que polo tanto se precisa de un arranxo pois de cuantía económica alta, con un proxecto tamén integral que vai a levar pois un tempo de redacción e que polo tanto o presidente da Xunta dixo que
ten o firme compromiso de poñer en marcha xa de maneira inmediata a redacción dese proxecto para que as obras de rehabilitación integral do Colexio do Grupo pois sexan tamén unha realidade e dar resposta pois a ese colexio que temos no centro de Ribeira, que, como digo, ademais é o colexio que máis rapaces alberga e que é un dos que leva máis tempo pois sin ter unha reforma integral potente. Ambos os dous mandatarios aproveitaron tamén este encontro para falar sobre a futura residencia pública de maiores que se construirá nunha parcela do lugar de Cruxeiras. A Consellería de Política Social traballa xa na redacción das bases técnicas para licitar o proxecto. O alcalde de Noia responde á denuncia realizada polo Partido Popular na que acusaba o equipo de goberno de falta de transparencia ou non entregarlle a liquidación da conta xeral que solicitaran. Segundo o rexedor, non se lle entregou esta documentación porque non existe, acusando os populares de querer embarrar a política municipal con este tipo de declaracións cando di non é verdade. Neste caso pouco hai que decir, non? Hai que simplemente aclarar que eles saben que é un documento que non existe porque a liquidación da conta xeral non existe, existe a liquidación do orzamento, o orzamento é un documento que teñen desde o primeiro momento e a conta xeral é algo que incluye a liquidación do orzamento, pero a liquidación da conta xeral como tal non existe, o sabe perfectamente alguén que leva 20 e pico anos en política, ou que polo menos debería coñecer. En ambos casos temos un problema, ou é consciente da realidade e está mentindo que ten como único obxectivo confundir o público, ou ten descoñecemento do funcionamento. Alguén que leva tanto tempo en política e que presume tanto de experiencia que caia nesta incoherencia me parece cando menos denunciable. Por outra parte, este goberno está disposto a dar toda a información que precise a oposición en calquer momento usando os cauces habituales como non pode ser de outro xeito. Insisto, isto non é necesidade ou falta de transparencia. Isto é o que embarrar e confundir ao público nesta ocasión como noutras outras que vimos apreciando os últimos meses. E o PP de Pontevedra pon condicións para que a Deputación asuma o centro de interpretación das Torres Arcebispais. Este luns, o líder dos populares pontevedreses e vicepresidente provincial volveu criticar a xestión que o Concello ven realizando do Cita, que leva pechado 13 meses despois de que se detectaran niveis de gas radón por enriba do recomendado pola OMS. Rafa Domínguez recordou que a posible integración do Cita no Museo de Pontevedra xa fora anunciada en 2013 polo alcalde capitalino e por Rafael Louzán, por aquel entón presidente da Deputación. Así as cousas, non houbo avances neste acordo, a pesar de que durante 8 anos o BNG ostentou a vicepresidencia da institución provincial con César Mosquera. Con las obras hechas. Primero que nos digan qué obras hacer y que las obras hechas y pagadas. Cuarto, desde luego, no le puede costar un duro a la Diputación. Hay unos costes que tenían con este museo, tendrá que hacer esa transferencia. Y desde luego, lo primero de todo es pedir una reunión formal entre Concello y Diputación para hablar del tema. Y esta no la vi venir por ningún lado, es que el BNG haya presentado una enmienda por escrito, confirmando la incapacidad de Lores para llevar este museo y solicitándome a mí que la gestione. De verdad que esta no la vi venir. Este luns comezou en Vilagarcía a instalación das novas luminarias do Paseo Marítimo da Concha. Son obra do escultor Elías Cochón. Os traballos que se están realizando corresponden á primeira fase da renovación do alumeado do paseo entre Vilagarcía e o Carril. Vanse instalar 54 faróis monumentais de 7,5 metros de alto e de aceiro cortén que se distribuirán entre o inicio da senda, no enlace coa zona do ramal, ata o parque infantil situado fronte ao hotel de Carril. Nos tramos anchos do traxecto poránse elementos de dobre brazo, un total de 46, e nas zonas máis estreitas, achegándose ao carril, os 8 restantes dun só brazo. Precisamente, resolver o tratamento para estes dous espazos foi un dos retos os que se tivo que enfrontar Cochón á hora de deseñar os faróis, xunto ao desexo do goberno local de que foran elementos únicos que cambiasen a imaxe da zona e que representasen a Vilagarcía. O artista explicou que se inspirou no voo das aves mariñas. A renovación destas luminarias conta cun investimento de máis de 490.000 euros financiados con fondos europeos Next Generation.
Temos a sorte e a honra pois de que alguén co talento de Elías, de un artista recoñecido que aún encima sexa de Vilagarcían, pois se animase a facer este diseño dende o principio, que acolleu con todas as ganas do mundo. Pedímoslle que amosara, que nos dese un pouco do seu talento para esta cidade e que queríamos algo especial. Unas piezas muy diferentes a todo lo que hay por ahí, atemporal, seguro se va a convertir en un icono de la ciudad, porque creerme que conozco algo de esto y no hay nada, ni parecido tan siquiera. E xa de volta en Pontevedra, o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores fixo o balance da súa viaxe institucional aos Estados Unidos. Pro rexedor, os resultados superaron as expectativas. A promoción da cidade ten que ver con grandes eventos e con promoción exterior, asistindo a congresos internacionais e tamén a recibir premios, obviamente, a nivel mundial. Creemos que ese é o camiño correcto para promocionar a cidade. Neste sentido, pois isto é un chanzo máis importante. En todos os sitios onde vamos, e aquí tamén, pois topamos prescriptores de cara ao futuro, non? O eixo central da viaxe foi a conferencia impartida na sede do Banco Mundial, un cumio sobre mobilidade sostible que reuniu a expertos de todo o mundo. Lores subliñou o interese espertado polo caso pontevedrés, que cualificaron o modelo de Pontevedra como un exemplo de planificación intelixente, de seguridade e de saúde. Mais alá do Banco Mundial, a delegación pontevedresa mantivo reunións na Embaixada de España e un importante encontro co responsable de planificación do Concello de Washington DC, a capital estadounidense que actualmente elabora a súa planificación estratégica para o ano 2050 con obxectivos de tráfico calmado e compactación urbana. Amosou interese no modelo de Pontevedra, especialmente no eido da seguridade viaria e a consecución de 0 mortos. En canto á vindeira cita internacional da cidade, o alcalde avanzou que a finais deste mesmo mes Pontevedra estará representada no Senado de Italia. O concelleiro Xaquín Moreda viaxará a Roma para asistir á formulación da que busca ser a primeira lei de rexeneración urbana de Europa. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, facemos un repaso dos gañadores desa gala de meisinos e meisinas do ano e tamén coñecemos os detalles dese encontro amigable entre a selección galega de veteranos e o Lendas do Real Madrid. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Alameda de Noia acollerá o vindeiro sábado 28 un mercado solidario. A actividade busca a recadación de fondos para a investigación contra o cancro de mama metastásico. A idea de realizar este mercadiño solidario partiu dun grupo de mulleres da vila que padecen a enfermidade. A experiencia dunha iniciativa semellante celebrada en Ames o pasado Nadal e que resultou todo un éxito foi unha das razóns que as levou a querer organizala tamén en Noia. A cita será o vindeiro sábado 28 de marzo na Alameda. Pertenezco ao equipo de Dame 5+, que é unha campaña liderada polas propias pacientes de cáncer de metastásico dentro da Fundación Cris contra o Cáncer, e desde Galicia pois o que pretendemos é intentar impulsar todas as iniciativas que nos axuden a acercarnos un pouquiño máis á investigación e polo tanto a cronificación da nosa enfermedade que a día de hoxe non ten cura. Entonces, a raíz de poñerme en contacto con elas e entrar a formar parte do equipo, pois creei un perfil de Instagram a nivel Galicia para que calquer galego poida sumar con calquer tipo de iniciativa que nos poida axudar. Bueno, pois daí nace este mercadillo, que en Navidad fixemos un en Bertamiráns que tuvo unha gran acollida. Bueno, despois de escoitar a veciños de Noia que para cando un en Noia, eu tamén tiña ganas, pois aquí estamos. Ademais do mercadiño solidario, ese día haberá todo tipo de actividades paralelas, con xogos para nenos, sorteos de agasallos doados por empresas da zona, unha chocolatada solidaria e tamén actuacións musicais.
A finalidade é recadar a maior cantidade económica posible para destinala á investigación desta doenza. Que a xente colabore e que grazas a esa colaboración poidamos sumar. Dende o Concello Noiés apoian esta iniciativa e animan tanto a noieses como a visitantes a asistir ese día ao evento, contribuindo así coas súas aportacións a loitar contra o cancro de mama metastásico. Dende o Concello de Noia estamos encantados e ilusionados con esta iniciativa. Para nós parecenos importantísimo colaborar con unha actividade como esta solidaria, con este mercadillo solidario de Pascua. Aí estaremos poñendo o noso gran area. Non nos queda máis que invitar a toda a veciñanza que se achegue o día 28 a Alameda a disfrutar deste mercadillo e que participen e que colaboren porque a causa realmente é importante e é necesario que todos aportemos o noso pequeno grao de area, vale? A poesía volverá a estar moi presente na Pobra, que vai volver conmemorar o Día Mundial deste xénero literario. Será cun recital poético e posterior sesión de micro aberto que se celebrará este venres no auditorio da Biblioteca Municipal. Por terceiro ano consecutivo, o Concello da Pobra volve conmemorar o Día da Poesía. Será este venres 20 cun recital no que intervirán 4 poetas e a actuación da soprano Esperanza Mara. Sempre solemos traer poetas da nosa zona. Primeiro sempre pensamos tamén que ten que haber alguén do propio Concello. Este ano temos dúas rapazas da Pobra que nos fai moita ilusión, que é Andi da Fonte e Sara Dieste. E tamén temos a unha rapaza de Ribeira, Melina Parada, e temos un rapaz que ven de un pouquiño máis lonxe, que ven de Lugo, que é Jonathan Jorge Guille. E tamén vamos a ter a participación, como os anos anteriores, de Esperanza Mara, non? Con esa voz que ten ela, con esa posta en escena, porque ela tamén se traballa ese día e o prepara para cada escritor e escritora. A xornada rematará cunha sesión de micro aberto para que o público asistente poida subir a recitar uns versos. E logo tamén outra parte moi importante da actividade é o micro aberto, porque ao final todos estes anos que o fixemos animouse moitísimo a xente, participou, saliron a ler poesías e quedou un acto realmente moi bonito. Entonces nos nada, darlles gracias a Marta, porque ela tamén é unha parte moi importante nesta actividade, ela busca os poetas e as poetas, entón eu quero agradecer que este aquí comigo, tamén presentando, porque esta actividade tamén é unha actividade dela, e invitar a veciñanza a que se achegue ao auditorio da biblioteca o viernes ás 8 da tarde. Dende a Concellería de Cultura agardan repetir o éxito de público das súas edicións anteriores, nas que o auditorio quedou pequeno para acoller o gran número de asistentes, con especial presenza da mocidade. Meis recoñece o labor de veciñanza e colectivos na gala Meisinos e Meisinas do Ano. Nesta sexta edición foron 7 os galardoados, dende unha familia moi colaboradora coa Festa dos Callos ata a Coral Xuntanza polo seu 30 aniversario. A alcaldesa destacou que os premiados fan máis grande o municipio, levando o seu nome con orgullo por todo o mundo. Sexta edición da gala Meisinos e Meisinas do Ano. Os premios son a xente que colabora, boa xente, a xente encantadora de Meis, historias maravillosas, experiencias tremendas, vidas de película. Nun ateigado auditorio municipal, 7 veciños e colectivos foron recoñecidos este ano pola súa labor altruísta en beneficio do ben común da vila. A primeira das recoñecidas, Carmela Núñez, fundadora do Trevo. A recoñecida recibiu na entrega do premio unha gran sorpresa. Esta é unha representación dos nenos e nenas de Meis e da súa contorna que acompañaron a Esteban e a Carmela na creación do Trevo. Outro recoñecemento foi para unha familia do Mosteiro. A familia Díaz Buceta. Pola súa colaboración coa Festa dos Callos, cedendo a súa casa para que o evento saia adiante. Unha familia que sempre ten abertas as portas da súa casa. Tamén premio para a xenerosidade de Arantxa Val, que logo de pechar unha librería cedeu o seu estoc ao Concello de Meis para as familias que o precisan. Non podía ser noutro sitio que no Concello de Meis, porque fan boa mandel. Miriam Candamayo é outra das meisinas deste ano logo da publicación dun libro. É un mensaxe para todos esos que nos sentimos en algún momento mal, todos esos que pasamos por unha depresión ou que sabemos o que son os problemas. Premio tamén para 2 artistas de Meis. Don Manuel Vázquez e Isidoro Dios.
Os dous son carpinteiros e teñen colaborado co Concello en distintas iniciativas. É o que me queda para pasar o tempo. Tamén recoñecemento polos 30 anos de traxectoria da Coral Xuntanza de Meis e pechando a entrega de premios Ricardo Fernández Mascato pola súa traxectoria como exfutbolista e adestrador do Zacande. Agora aquí na casa, no Zacande, disfrutando da labor de entrenador, que, bueno, xa sabes que non nada que ver co de xogar, pero tamén se disfruta. No remate do acto, a alcaldesa puxo en valor a calidade humana da veciñanza que fai de Meis un lugar grande. Facer este concello un pouquiño máis grande é o que estamos recoñecendo. Esta xente que leva o nombre de Meis, alá onde vai, na súa traxectoria personal, profesional, e para nós é un orgullo estar aquí ano tras ano, en esta edición que xa van unhas cantas, e ver que a xente sigue apostando por este evento. Pero antes de rematar, sorpresa cun premio especial pro conductor da gala. Meisino adoptivo do ano, Terio Carrera. Pola súa colaboración desinteresada na carreira de Leo. Sodes un concello pequeno, pero ben habido, e sobre todo tedes cultura, deporte, arte. A gala contou coa participación musical da banda de música da Bertula, que compartiu o escenario con Mercedes Tilbe e Miguel Caldas. E o Concello de Ribeira fixo entrega dos premios dos distintos concursos desenvolvidos durante Entroido, que repartiron máis de 2.500 euros entre as distintas categorías. Na modalidade de disfraz infantil entregáronse 5 premios en formato de vales de compra de 100 euros para gastar no comercio local. Os gañadores foron Nathan Maneiro, Lois Fontaíña, Uxía Cespón, Lola Parada e Alba Pérez, xunto con Sabela Teira. En adultos houbo 3 premios en cada unha das categorías, dende individual a grupos, pasando por parellas e tríos. As distincións oscilaron entre os 50 e os 425 euros. Tamén se premiou o mellor disfraz e o grupo máis numeroso do enterro do Felipe. Os galardóns foron para Ana María Argibay e a Asociación de Veciños de Carreira, respectivamente. O Concello de Lousame rende unha homenaxe á deportista Carolina Castro, que acaba de acadar a medalla de bronce no Campeonato Nacional de Regoergómetro. Veciñanza, amigos e familiares quixeron recoñecer o gran esforzo desta moza pola súa capacidade de superación. Tan só un ano despois de comezar a adestrar co Club de Remo de Cabo de Cruz, Carolina Castro vende facerse coa medalla de bronce no Campeonato Nacional de Remo Ergómetro disputado pasado mes en Murcia. O Concello de Lousame quixo recoñecer o mérito desta veciña da parroquia de Tállara, que forma parte dun equipo adestrado por Gustavo Vázquez xunto con varios compañeiros da Asociación Amigos. Síntome unha lousamiana orgullosa de acadar o que acadei e, por suposto, son estou moi agradecida ao Concello de Lousame por esta homenaxe e, por suposto, darlles grazas a todos por facerme esta homenaxe. O Salón de Plenos de Lousame quedou pequeno para acoller os numerosos veciños, amigos, familiares e compañeiros que quixeron render homenaxe a Carolina polo seu esforzo e capacidade de superación. Creo que eres un exemplo do que moita xente, moitos veciños se deben mirar. Creo que todo o Concello, todos os teus veciños e, por suposto, sei que toda a tua familia ten que estar orgullosa de ti, porque creo que eres un exemplo a seguir. E isto que acabas de acadar ahora recentemente é unha mostra máis, vale? Desa traxectoria vital que che tocou vivir e que afrontastes con toda a valentía do mundo, porque creo que hai que ser moi valente para facer o que faz, para transmitir a alegría que transmites e para non parar, porque ao final o que faz é non parar, seguir para adiante. Sexa o obstáculo que sexa, te enfrentas a él, o saltas, o superas e sigues. Durante o acto, a concelleira de Deportes fixolle entrega dunha insignia co escudo do Concello para que siga levando o nome de Lousame ao máis alto. A selección galega de veteranos medirá as súas forzas fronte ás lendas do Real Madrid en Ribadumia. O campo da Senra acollerá este xoves un encontro amigable entre os dous combinados. Nomes míticos como Amavisca, Paco Bullo ou Contreras farán vibrar ao público nun partido que se vai xogar ás 12 do mediodía, aproveitando a xornada festiva.
Fútbol de veteranos de primeiro nivel en Ribadumia. Este vindeiro xoves a selección galega de veteranos enfróntase ao Lendas do Real Madrid nun encontro que se vai disputar ás 12 do mediodía aproveitando o festivo do Día do Pai. Teñolle moito cariño a este pobo, a este campo, sobre todo traime moi bons recordos e estou super orgulloso e contento de poder formar parte desta selección galega contra unhas lendas do Real Madrid que para un xogador, aínda que temos os nosos anos de experiencia e xa non somos o que éramos, pois é importante, estamos super contentos. Galicia conta por primeira vez cunha selección de veteranos. A súa posta de longo será en Ribadumia, municipio referente pro deporte. Pienso que es algo histórico. La primera selección gallega de veteranos será la primera vez que participa dentro de toda la historia del fútbol gallego y participará aquí contra las leyendas del Real Madrid. Que sea un buen espectáculo, que todas las familias y sobre todo principalmente el Día del Padre se puedan dar presentes aquí en el campo da Senra y que disfruten de ver a leyendas del Real Madrid e tamén a leyendas galegas. Detrás deste encontro está Devalux coa colaboración do Club Deportivo Ribadumia. Pois eu creo que vai ser un día moi importante para a comarca do Salnés, non só para Ribadumia. Entonces eu penso que vai ser un partido moi entretenido. Creemos que tanto para o Clube Deportivo Ribadumia como para o propio Concello de Ribadumia é moi importante a nivel publicitario para expandir a imagen de Ribadumia e do deporte. O Amigable conta tamén co apoio do Concello de Ribadumia. Este tipo de eventos é moi importante, sobre todo porque o Concello de Ribadumia sempre apostou polo turismo deportivo e, polo tanto, isto nos permite precisamente promocionar o Concello de Ribadumia. É un evento que vai a chegar, vai a traspasar pois as fronteiras do que pode ser a comarca do Salnés ou do que pode ser a provincia de Pontevedra, que pode abarcar a todo Galicia. Por parte do Lendas do Real Madrid están confirmados nomes como Amavisca, Paco Bullo ou Contreras, polo combinado galego, Rubén González ou o propio Changui. E o Mareantes Rugby Club volve traer a Pontevedra o San Patricio dende a carpa instalada na Praza do Concello. A entidade aproveita tamén o festivo do día 19 para desenvolver unha programación moi ambiciosa. A festa comezará xa o mércores e prolongarase ata o domingo. Uns días nos que non faltará a música, a maxia, a comida e, por suposto, a cervexa. O San Patricio máis Pontevedrés volverá a celebrarse esta semana na cidade. Os Mareantes Rugby Club volverán ser os encargados de xestionar a carpa que se instalará do 18 ao 22 de marzo na Praza do Concello. É unha actividade fundamentalmente orientada a recaudar fondos para o clube, para o xestimento do clube, e dentro das fórmulas que se buscan, pois neste caso, realmente acadalos aportando algo tamén, non simplemente pedindo unha colaboración ou pedindo un patrocinio, sino aportando algo á cidade, algo á sociedade. Con moita música, moita alegría e socializar, que é un pouco que se busque dar visibilidade ao clube e ao rugby. O obxectivo é, como sempre, recadar fondos para o funcionamento deste club, que actualmente conta con case 200 membros. Para atraer o público contan cunha programación ambiciosa na que a música será un dos eixos centrais con concertos a diario e contando ademais coa colaboración do local de música de Pontevedra. E eu creo que estamos ante unha das mellores programacións do San Patricio dende fai anos. Un esforzo que fixeron e que nós estamos moi agradecidas dentro do Concello porque integraron e souberon integrar unha proposta musical con moito cariño e con moita base en Pontevedra e incluso pois atendendo aos novos talentos do local de música de Pontevedra. Pero non só haberá música, este ano o San Patricio inclúe dúas novidades. O día 19 haberá espectáculo de maxia a cargo de Iago Barral. Ademais, o 20 celebrarase unha cata de cervexa con cervexeiros caseros Pontevedra. Neste caso, a entrada será de 20 euros. Que recomendarvos estar en todo o festival e tamén en concreto nesa parte dos xoves, porque tes callos para despedir o último día de inverno, callos a unha, despois máis a 1:30, e xa vos podeis quedar tomados unhas birras, non se pode pedir máis, así que nos vemos ali. A cata vai ser o venres pola tardes, ás 6 da tarde, e será unha hora e media, máis ou menos. Será unha cata a cegas de cervezas comerciais. E, bueno, tamén aproveitaremos, lóxicamente, para darnos a coñecer o mundo da cerveza artesana feita na casa. Esta edición é especialmente emotiva pro Mareantes Rugby Club, xa que é a primeira que organizan tras o pasamento de Juan Manuel Juncal, un dos piares da entidade e do evento.
E un último apuntamento deportivo, o Real Club Náutico de Portosín celebraba esta pasada fin de semana a regata clasificatoria Optimis. A pesar do escaso vento rexistrado durante as dúas xornadas na ría de Muros e Noia, o comité logrou sacar adiante as probas das que saíron vencedores Alejandro Alonso e Aroa Pérez na categoría sub-16. A campioa feminina colgouse tamén o ouro en sub-13, sendo Martín Barros o gañador masculino. No grupo azul masculino, primeiro clasificado foi Gaspar Zarauza, seguido de Jaime Lago e Álvaro Pendas, mentres que no feminino o podio estivo integrado por Lucía Fernández, Teresa Matilde Valeiras e Olivia Gea. Esta regata foi a última proba clasificatoria para a conformación do ranking da clase Optimist. E así marchamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, aquí dentro dos minutiños poderán ver íntegra esa gala, a sexta edición da gala Meisinos e Meisinas do ano. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.